Falta un mes exacto para as eleccións galegas e o BNG acende os motores da súa caravana electoral que lle levará a percorrer a provincia de Pontevedra cun cento de actos. Comezando esta mañá no Salnés na presentación dos candidatos que van na lista representando a comarca. Incorpórase no número 10 Javier Rodríguez, o voceiro dos nacionalistas en Vilagarcía, e tamén o seu líder en Sanxenxo en postos de suplente. Como número 2 mantense a Cambades a Monse Prado. A veciñanza do Salnés, ao igual que os galegos e galegas, van ter que escoller entre dúas alternativas, ou continuar con Partido Popular que deixa a comarca do Salnés nunha situación, dende logo, máis que preocupante, ou apostar pola alternativa que representa o Bloque Nacionalista Galego. Porque, explican os nacionalistas, a comarca tamén se xoga moito vindeiro 18 de febreiro en cuestións clave como a sanidade, a mellora do transporte ou a defensa do comercio, a industria e o mar. Deixa unha comarca do Salnés con menos oportunidades, convertida nun deserto industrial. En estes 15 anos pecharon moitísimas das empresas punteiras que xeneraban moitísimos postos de traballo na comarca do Salnés, desde o Grove, Cambados, Catoira ou Vilagarcía. Na posta de longo dos candidatos polo Salnés estivo tamén o número 1 pola provincia. Luís Bará fala dunha campaña ilusionante que pode ser histórica, dixo, convertendo a Ana Pontón na primeira muller presidenta da Xunta. Pode pasar algo tan extraordinario como que despois de máis de 40 anos de autonomía con 6 presidentes homes, haxa por primeira vez unha muller presidenta e unha muller como Ana Pontón, con todo o que significa ese cambio tamén no liderado do país. E contrapón a figura de Pontón á do candidato do PP. Un presidente como a Rueda, que é un presidente accidental, un presidente suplente, un tamén presidente gris, insulso, que ni siquiera ilusiona os seus. E engadiu que para lograr o cambio na Xunta é preciso unha gran mobilización e concentrar o voto de esquerdas no bloque. Que haxa unha grande mobilización, unha grande participación da xente e que se concentre o voto da xente que quere cambio na alternativa que representa e que pode encarnar o cambio que o BNG de Ana Pontón. Fixo un chamamento a non perder o voto noutras propostas de esquerda que, segundo asegurou, acabarán quedando fora do Parlamento en referencia a Sumar ou Podemos. Agardan os nacionalistas multiplicar o seu apoio en toda a provincia de Pontevedra co obxectivo de acadar polo menos 8 deputados.